O Departamento de Servizos Sociais dispón dende hoxe de 6 novos guindastres que poderán ser destinados a persoas en situación de dependencia ou mobilidade reducida. Súmanse aos 8 xa existentes no Concello, que forman parte do Servizo de Préstamos a Domicilio. Con eles darase resposta á práctica totalidade das persoas que precisan deste tipo de aparellos, que permiten mobilizar as persoas cun maior nivel de seguridade e reducir, de paso, os riscos de posibles lesións, tanto para os seus usuarios como para os coidadores. Nos contamos con máis axudas técnicas, tanto camas articuladas como grúas e cadeiras de rodas. O que pasa é que en este momento sí que tiñamos unha gran demanda de grúas e tiñamos unha lista de espera, porque estaban todas prestadas en este momento. Co cal que teñamos agora estas grúas nos vai a facilitar que poidamos darlle saída. Simplemente o que teñen é que facer un depósito dunha fianza de 50 euros. Unha fianza. Sí, en concepto de depósito, que se lle reintegra unha vez que les devolven a axuda técnica. E en préstamo, durante o tempo que les a necesite. Son tecnoloxías punteiras, de técnicas de rehabilitación que pretendemos dar aos usuarios. Son prestacións básicas, son prestacións ás familias e son prestacións á mellora da convivencia entre os seres humanos, as familias e a integración e a inclusión entre os servicios sociales e as persoas dependentes. A adquisición destes guindastres foi posible grazas a un convenio de colaboración que o Concello asinou coa Obra Social de la Caixa, que financiou a compra cunha achega de algo máis duns 5.000 euros. Segundo o director de CaixaBank na localidade, Francisco Sarasquete, esta acción forma parte do compromiso da entidade coas necesidades da sociedade na que leva a cabo a súa actividade financiera e co propio benestar das persoas. A Obra Social A Caixa ten unha principal preocupación en ofrecer oportunidades a quenes, por as máis diversas circunstancias, non as teñen ao seu alcance. Polo tanto, queremos facilitar a oportunidade de levar unha vida o máis normalizada posible a xente en situación de dependencia ou con mobilidade reducida.